Había una vez, en un país moi lejano, unha historia que non lle interesaba a ninguén. Pero eu non vos vou a contar esa historia. Non sei se estades para contos, pero o conto que vos vou a contar vai sobre mozas con ollos mecánicos, pequenos xenios voadores, enxeñeiros de corpos máxicos, meigas negras, unicornios albinos, máquinas con corazón, asasinos destripadores e, como non, raíñas bondadosas. Senón isto, non sería un conto. Bos días, gobernanta. Veño a visitar a León. Bos días, señorita Ágata. Ten permiso da directora? Pero non entende vostede que León me necesita e que non ten compaixón. Paso a paso. Hai a pagar algún día todas xuntas. Podes saber que cosas están pasando por fora do colegio? Pero é verdade. Dispara. Unha denunciar a miña raíña por intento de homicidio. E non te atreverías. O que lle está facendo a León non ten nome. Parece que o asunto non comeza con bo pé. Ágata, unha moza intelixente, bueno, que digo intelixente, era lista como un allo, no transcurso dos seus estudos na Escola de Artefactos e Oficios, Escola de Formación de Cativos Xenios, descubre os maléficos plans da súa tía Cornelia, directora da escola, ca cal ten que lidiar para respostar os misterios da súa vida pasada. Menos mal que Ágata vai respaldada polo seu amigo Tic Tac, a súa propia creación robótica, con máis corazón ca moita xente. Escoítame. Os alumnos desta escola están baixo a miña autoridade. Pertencedes a mí, ti incluída. Cláusula número 3.3 do contrato. A autoridade non me pode facer nada. Nada. Cornelia é unha bruxa córvida. Penso que a súa presentación xa o explica todo. Pero, por se acaso anda escoitando algún despistado, é mala como ao demo. E non vai sola non, ten un séquito de corvos. E bueno, unha fiel compañeira, que compañeira pódese ser de moitas formas. Rexouveos aparte, que a min isto de cotillear non me gusta. O que verdadeiramente concerne é a mala idea que trae. Cornelia, cas ansias de poder de todo ser revirado, encerrou a León, o xenio máis destacado da escola, para quitarlle a esencia que lle dá a vida, a súa maxia. O amor non se de amigo, o amor mastígase por dentro dun xeito inexplicable. León estaba entre as garras de Cornelia sen que ninguén o soubese. Ninguén agás Ágata, a súa mellor amiga, que leva gravada nas costas unha tatuaxe que avisa dos acontecementos peliagudos a modo de imaxe. Ágata e Tic Tac van ao rescate de León, non sen antes recoller polo camiño o seu irmán pequeno, Bruno. Non vai a ser que, ao ter a mesma sangue, tamén desperto o interés da bruxa córvida. Con todo, a raíña Wendy padecía en silencio. Ela víao todo, e andaba moi pendente dos movementos de Cornelia, posto que Wendy é unha bruxa da Casa das Albinas, enimigas aférrimas das córvidas. Pero non podía facer nada para pararlle os pés, por culpa dun pacto que se firmou despois da grande guerra entre corvos e unicornios. Si, escoitastes ben, unicornios, pois na Casa das Albinas todas as compoñentes son equinos máxicos. Nin agredir, nin intervir. Lembro perfectamente, malia que pasasen máis de 3 décadas daquilo, Max. Por que pensas que sigo tolerando que Cornelia dirixe esa escola? Ben sei que o rancor non é un sentimento propio das albinas. Mentres tanto, Cornelia seguía facendo das súas. A moi bruxa fixo coalición cun asasino en serie, Jack o Destripador.
Esta era unha relación cooperativa dentro da cadea de depredadores. Jack asasinaba ritualmente a mulleres que non ían ser buscadas por ninguén e Cornelia quedaba cos corpos sen vida para así usalos nos seus experimentos. Quero os intestinos. Quero o río limpo. Quero as túas tripas. Quero os teus pulmóns. O tempo pasaba e os nosos xoves protagonistas xa tiñan un plan ben elaborado. Irían á cova do ermitán e alí darían ca cura para salvar a León. Pero o camiño, como a todo, non era fácil. Primeiro tiñan que pasar por a terra dos cans, que non é que sintan demasiada simpatía polos humanos. E, por se fora pouco, escapar do destripador, que, a petición de Cornelia, tiña que acabar con eles. Polo que os pobres protagonistas andaban algo tristeiros. Veo as túas lágrimas pola noite doer a miña barriga. A tristura ten patas de araña medra. Pero a raíña Albina decidiu intervir para darlle forzas a Ágata, rompendo así o pacto cas córvidas. Non te podes render, Ágata. Hai moitas cousas importantes que dependen desta misión. Non só che atinse a ti e aos teus amigos. Confía en ti, necesitámoste. A partir de aí, as cousas empezaron a ir bastante mellor, sumando a positiva axuda ofrecida polos cans, que se fixeron cargo de Jack. Ao final, resultaron ser máis simpáticos do esperado. Pero, aínda que as cousas vayan a mellor, os problemas non cesan. A ruptura do pacto trouxo consigo treboada e o unicornio tivo que poñer en xogo os seus principios bondadosos. Vexamos canto tarda a túa maldita nai en vir buscarte. Encerrou ao fillo predilecto de Cornelia, dando comezo a unha nova guerra entre córvidas e albinas. A córvida, afectada polo ataque albino, entrou en cólera e enviou a todo o seu séquito de corvos a asediar o palacio da raíña albina. Mentres tanto, Ágata conseguiu chegar á cova do ermitán, onde levaría unha grata sorpresa. Os nosos protagonistas estaban a un paso de rescatar a León. E o conto non acabou aquí. Moitas máis cousas pasaron, pero para coñecelas hai que ler o libro.